Arte urbano contra muros e fachadas en mal estado. Non cabe dúbida de que ante estas imaxes son preferibles outras como este mural. Nel podese ver o faro de Sálvora e trátase da última iniciativa do Concello de Ribeira para acabar co feísmo. A iniciativa que fixemos, pois, en este caso co faro, que é o faro de Sálvora, pois vense concretando por unha serie de accións que xa dende o equipo de goberno pois se veñen realizando dende fai tempo. Creo que concretándose nesos murais tan vistosos como son os murais dorneiros que temos pois nalgunhas da zona portuaria. Son grandes murais para embelecer a cidade e a toda agora leváronse a cabo nas entradas da vila. Este foi un dos primeiros, pintouse no ano 2016 en homenaxe á Festa da Dorna. Os veciños móstranse contentos ante estas iniciativas. Pois pareceme unha boa cousa, porque de outro xeito sería feísmo e polo menos tes algo que ver. A min gustame moito porque anima ao pueblo, a máis xa se ve que a entrada á Ribeira casi queda máis bonita. Ante a boa acollida, o Executivo asegura que xa está a traballar para ofrecer unha liña de axudas. Pois nos gustaría abrir para o ano unha liña de axudas que puidese pois englobar tanto pois o que son fachadas medianeras ou tamén pois outro tipo de feísmos que poda haber, pois por exemplo, nos muros de bloques ou en zonas rurais onde podemos ver que moitas veces repicando muros quedarían unhas zonas preciosas de pedra. A golpe de brochazo e confiando no bo facer de artistas locais, o Concello de Ribeira está por a cidade máis bela.